O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Manuel Pardo, supervisaba esta mañá en Sandiás, acompañado do alcalde Felipe Traveso, o comezo dos traballos de limpeza e roza da Torre do Castro, que forma parte dos castelos da Limia, propiedade da Xunta de Galicia. O delegado territorial explicou que esta actuación forma parte das intervencións arqueolóxicas que para o ano 2025 promove a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Atopámonos na Torre de Castro, que é unha das 15 actuacións arqueolóxicas nas que a Xunta está a destinar 260.000 euros neste ano. Hai uns días estuvemos no Castro de Cameixa, tamén sae noticia o Castro de Armeá, e moitas actuacións. Pasamos desde a época prerromana, da época castrexa, a un emblema de época medieval, no cual estaba a conformarse pois un pouco o reino de Portugal e Galicia, co cual eran torres defensivas, xunto ca Torre de Pena de Fírbeda, para frente aos ataques que poderá haber de Portugal e tamén as liortas entre as casas de Monterrey e a casa de Lemos. As actuacións vanse desenvolver na Torre do Castro en Sandiás, no Castelo da Pena en Xinzo de Limia e na Torre da Fírbeda de Porqueira. Todos eles teñen a consideración de ben de interese cultural do patrimonio cultural de Galicia.